E digo eu, serán anxos ou serán musas os que traen a xente do redor? Pois é unha boa pregunta, Belino. Que che parece aí? Vamos a transmitir os do canal. Serán anxos ou serán musas? Estamos aquí en Radio Voz con noso queridísimo Javier Moro, Abelino. Que tal? Porque Que estamos un pouco caladiños, No, sei se é que porque... pensei que Javier é anxo e Javier é musa, porque o anxo, Sobre todo musa. o anxo que nós temos Eu ergome aquí, cada mañá e digo, que pinta de musa teño eu? Anxo non, pero musa... Pero é verdad que o noso Somos- anxo de nosa xente do redor para transmitir todos os Eso nosos sí, eventos, eso sí, verdad que sí? dende o número 1. Dende o número Dende o un. número 0. Dende o número cero, sí. Antes de xurdir a idea da revista, ti xa nos estabas apoiando a xente do redor. Entón, pois, dende logo é o noso anxo transmisor. E é tamén musa, porque nos inspira cada vez que vimos aquí Sí, señor. a visitalo, a Radio Chamáronme Voz, moitas a Voces cousas, de pero Ourense. musa non. Bueno, pois vale, Pois- decimos muso. No, tampouco, si non é polo sexo dos anxos, nunca mellor dito. Bueno, por dille É que polo de musa. poesía eres tú. E ao mellor así... Qué bonito. Sí, Que te sí, parece sí. así poesía eres tú? Pues que, si non te importa, corta, porque estamos enamorados. O sea, despois destas cosas tan bonitas que me di, eu penso que mellor cortar Deixémolo aquí. e seguimos con oso. Amigos, que estamos en Radio Voz con esta maravilla de persoa que sempre nos ampara e apoia e están os seus micrófonos. Imos empezar, que che parece? Estamos en onda xa? Imos a... No, Imos a onda. ainda non, vamos. Eu pensei que xa Imos estabas alá. grabando, porque está capaz de todo. Vamos Veña. alá, moitísimas gracias, Javier. A nosa idea é que deste pequeniño gromo que saiu donde había unha ilusión espectacular e fomos acollendo a xente que viña incluso de outros países, que viña incluso de outras formacións máis pequenas ou, bueno, ou paralelas, vale? E aquí estamos todos amparándonos. Debaixo de nós, a xente do redor, hai moita literatura, moita maxia, moita canción, moita música, pero todos somos un corpus. Sempre falamos do mesmo porque imos a máis e a mellor. Eso está claro. Bueno, nós sobre todo somos unha irmandade. E a irmandade apóiase nos momentos malos e nos momentos bons. E o único requisito fundamental para poder pertencer a este grupo é pois ese, é ter gañas de facer algo pola cultura e ter ese sentimento de irmandade. Esa irmandade que está ligada pola cultura, pero que forma un grupo de persoas que se apoian no bo, no malo, na edición de libros, na preparación da revista, no que se precise. E creo que a miña compañeira Marina é unha boa mostra dela a través do seu canal en YouTube, que sin ningún tipo de pretensión está sempre pois, apoiando toda a cultura de Ourense con independencia do que pensen ou do que sexan ou de que corriente sexan ou de que grupo sexan. Por certo, pois sempre esperamos a mesma correspondencia dos outros grupos que nos acompañan e os que tamén lle estamos moi agradecidos, claro. Sí, é que aí está o verdadeiro cerne da historia. Isto non é cuestión de títulos, nin é cuestión de que teñas máis ou menos, bueno, academia, non? É do que leves dentro, do que teñas sementado na alma e no espírito, no que nos deixaron, os que nos criaron, os que nos precederon, o que fixemos porque nacemos nun sitio e fomos froito dese tempo e dese lugar, e despois está moito o que fixemos nós, con cada un de nós. É dicir, o que labramos, porque ti podes ter unha finca ao teu lado, arredor da tua casiña, deixala erma, pero houbo xente que se construiu, que se labrou, que se cultivou, de aí ven a palabra cultura, de cultivo. Entón, claro, non ten nada que ver co que ti che presente un papel. E pode haber máis sensibilidade, decía o Xa Machado, que ao mellor entregas de un poema e o que se queda lendo o poema é o labrego, non? Fica como sempre, non, Abelino? Tendo unha presentadora desta altura, deste nivel, que nos conte ela as novidades, non? Bueno, basicamente deixarémonos guiar por os anxos ou polas musas. Tamén deixamos de entrar aos trasnos, vale? Non están aquí mencionados, pero é que debaixo do anxo e da musa a veces hai un pequeno trasno, como o mellor era o teu caso, que ti, vale, é un poquinho trasno, ben. Entón, o que sí temos é un ambiente, como sempre, fermosísimo, de xente que quere facer as cousas moi ben, e a música volve primar, volvenos acompañar
o noso querido Armando González, o noso querido Maxi, tamén estará Lindbergh Cabrera, que tamén xa estivo noutras ocasións, este chico con unha voz tamén fantástica. Efectivamente, o cabaleiro Sí, da ese, novela sí, de señor. Avelino. Sí, que fixemos El aí unha hombre de cuero, performance. el hombre de cuero. Bueno, foi unha presentación preciosa, además, Precioso. bueno. Quen facía de dama femenina, Andrés? Creo que me parece que foi unha rapaza da Moura, unha tal Viches, Marina. era de Moura, xa sabía eu, Marina, xa era de sabía eu. Moura, era de Moura. Bueno. Oye, Marina, por certo, sin que sirva de interrupción, creo Sí. que estiveches na Estiven, Moura. bueno, sí, despois falamos Pois dos que contanos un veñen pouco, aquí do outro mundo, pero sí, quero dicirlle moitísimas grazas ás mulleres de Ecos de Moura, que é unha asociación que hai no meu pobo, onde eu nacín, onde están as miñas raíces, os meus antepasados. Estiven nunha charla coas mulleres e cos homes que estaban ali, falando do himno ás letras galegas. Bueno, foi un análise da letra, basicamente, para saber como naceu en min ese proceso creador, e, bueno, foron superamables e moi cariñosos comigo. Acabamos todos chorando, Eu fui a que menos chorei, mira, increíble. Pero ali estaban todos cos onde nos levaches, Marina, que estábamos todos con nosos velliños e con nosos ancestros. Bueno, foi precioso, de verdad que sí. Isto, pero é que desta outra parte ten que falar Avelino, porque parece ser que a través de Armando Lastra veñen 3 personaxes aquí potentes, Avelino? No, son 4, Son porque 4. el Lindbergh Cabrera tamén está Entra dentro, vale. deste grupo, Correcto. ¿no? Entón, pois, bueno, é un grupo que montou ou que auspiciou o noso amigo Armando, e que están, pois, bueno, creo que xa estuvieron aquí en algún, bueno, vai estar, pois, bueno, dentro dese grupo que se chama Mucho Mundo, e eu quero agradecer desde aquí a cooperación de Armando, que sempre que se lle chama ou se convida está presto, entón el se vai encargar da parte musical de ese tema, e van estar, pois eso, invitados dese grupo Mucho Mundo, pois Baba Sal, Kenia García, que perdona algún se non pronuncio ben o nombre, Nison García e, por suposto, el hombre de cuero, entre outras cousas, Lindbergh Cabrera, non? Sí. Entón, pois vai ser, como ben ves, un recital, un festival poético, como decidimos denominalo, poético-musical, donde a música, pois, por suposto, vai ter moitísimo protagonismo. Pero hei de decir que hai 15 poetas que van a recitar un poema cada un en este acto, o sea que... A micro aberto. A micro aberto, o sea que vamos a facer un acto grandioso, verdad, María? Totalmente. Nós xa sabes que somos moi así espontáneos e naturais, entón así, algúns levarán o posto, outros, bueno, a veces escribimos ali no mesmo momento, e xa está, ese fluir de conciencia, esa escritura automática que chaman os literatos, e que, bueno, a veces xurde xusto dese momento. Eu acostumo a facer eso, porque quero considerar cada peza filla dun momento, dun aquí e un agora. Entón, gústame moito plasmar esa enerxía que está vibrando naquele momento e fago sempre ali. Pero normalmente a xente trai no feito, non pasa nada. Ou se cita un que por algún motivo pois che sexa un poema de cabeceira ou que queiras tal. Esa é a emoción que trasladamos sempre. Sí que pode haber problemas de aforo, porque hai moitísima xente que me está dicindo, despois, bueno, ás veces un quere vir e despois non pode chegar, pero que me está dicindo que conten con el. E non sei se isto é posible, porque isto sí que sei romper todos os esquemas, e gustaríame recitar unhos versos, agora que falou Marina, como anticipo do que vai ser, a máis seguramente que eu ali non poderei recitar, porque haberá moitísima xente como sempre. E eu sempre E eu quedamos máis co Marina final, quedaremos co Avelino. último e ao Claro. final pois se cadra nin recitamos. Pode ser. Entón agora pois aproveito que estou aquí e recito unhos versos, que vos parece? Dalle. E unhos versos que tamén naceron espontaneamente e naceron dedicados a esta rapaciña da Moura que está aquí ao meu lado. E foi en Santiago de Compostela cando presentamos ali o tema de Lola do Porto, a súa exposición. Entón Marina pois estaba mirando desde unha fiestra cara á catedral. E eu escribín estes versos. Vou ler só 2 estrofas para non cansar os ouvintes. No, espero que non chore Marina porque ela xa conoce, ademais, esta é emoción pa dentro. Na Moura criou to sol,
arrecendo da Ribeira Sacra, onde o tempo é viño vello. E os penedos, memoria. Memoria da taberna morna, onde o acordeón aloumiña. As noites máis estreladas entre cantigas e resío. Alí naceu ceibe o teu canto, nos soños que ti tecías. Coas perdas esas que doen, calcetaches a cotío, unha chambriña de cores, chea de verbas de abrigo. A Marina Sánchez, compañeira querida, luz e agarimo de nós a xente do redor. E ti dime agora, como non o vou querer? Pois nada, esta vez só convidar a todo Ourense que veña, vamos a ter un fotocol magnífico, e ese fotocol xa vai ser o propio da presentación do número 19, que moi pronto anunciaremos novidades onde o vamos tamén a facer. Entón, pois, aquel que nos queira seguir, a queira pasar, ainda que non nos siga, un rato moi agradable, que nos acompañe. Moitas gracias.